A espera das mostraxes que se realizarán entre os meses de abril e maio, as expectativas para a futura campaña marisqueira de Noia son malas. A alta mortalidade de berberecho e ameixa, pero tamén da maior parte da cría, invitan ao pesimismo. As perspectivas non son boas, non, porque o 90% morreu da cría xa meses atrás, e, bueno, controlamos un pouquiño o crecemento, está igual o do berberecho, o que hai unha xapónica hai un 50%, que o outro 50% morreu, e, bueno, as perspectivas non son boas, non? A veces agora en primavera e verán crece bastante o berberecho, porque hai algún máis ben no canal, enterra moi pouco. Ante esta situación, dende a confraría volven reclamar á Xunta que estableza un protocolo para que o baleirado da presa do Tambre non coincida coa baixamar, evitando así a drástica caída da salinidade da auga. A ver se colle medidas a Xunta sobre o tema da presa e lle obliga a non soltar en baixamar. Teñen 14 horas para soltar a agua, pero non a baixamar, senón baixa a salinidade e a arrastres de tanto de berberecho como a da ameixa. A espera de coñecer o que depara o marisqueo para a próxima campaña, as axudas chegan moi pouco a pouco e non á totalidade dos afectados, polo que demandan dende o Pósito liñas específicas para paliar as consecuencias destas catástrofes. Un 40% vai quedar fora, non? Houve esa axuda de 500 euros, 550 da Xunta que non chega a nada en 2 meses, estamos 6 meses parados, quen vai sobrevivir con eso, non? Eu sempre dixen que tiñan que haber unha liña de axudas para estas catástrofes, tanto do goberno estatal como a da Xunta, tiñan que ter unha partidas para estas catástrofes, non as teñen e tiñen que quitar partidas de onde sean para axudar a todos os mariscadores e mariscadoras, porque nós morremos o 90% do berberecho, bueno, 8 días xa separamos a campaña, é vergonzoso que non teñan unhas axudas adecuadas tanto a Xunta como o goberno estatal.